Sabías que moitos dos residuos que xera a túa empresa poderían evitarse? Pois isto non só é posible, senón que tamén é rendible. A economía circular é unha oportunidade real para facer máis con menos. Menos residuos, menos custes, máis valor. Cada vez máis empresas galegas están dando este paso, porque reducir residuos non é só unha medida ambiental, é unha forma intelixente de aforrar, de mellorar procesos e de responder ao que o mercado e a sociedade xa están exixindo. Cada caixa, cada embalaxe, cada material que tiras ao lixo é tamén un recurso que estás a perder. Entón, por onde comezar? Primeiro, analiza con detalle onde e como se xeran os residuos na túa empresa. Hai materiais que se poderían evitar, reutilizar ou sustituir por outros máis sostibles. Moitas veces, con pequenos cambios, podes reducir desperdicios ou reutilizar materiais sen afectar a calidade. Moitas veces, con pequenos cambios en procesos, embalaxes ou hábitos, pódese reducir unha gran cantidade de desperdicio sen afectar a calidade nin a productividade. Segundo, pensa nos residuos como recursos. Subproductos, restos de materiais que para ti xa non teñen uso, poden ter un valor para outras empresas ou para o teu propio proceso, se buscas fórmulas para reaproveitalos. E terceiro, aposta por proveedores e solucións que te axuden a pechar o ciclo. Elixe materiais reciclables, embalaxes retornables e incorpora criterios de circularidade tamén nas túas compras e loxística. E non o fagas só, conta con apoio. Dende a Oficina Económica de Galicia acompañámoste neste camiño cara á circularidade. Axudámoste a facer un diagnóstico da túa situación, a identificar melloras e a atopar solucións técnicas e financiamento. Poñémoste en contacto con proveedores, con outras empresas que xa están a aplicar boas prácticas e con programas que che permiten avanzar sen asumir todo o esforzo en solitario. Se queres reducir residuos, mellorar eficiencia e avanzar na sustentabilidade, contacta coa Oficina Económica de Galicia. Estamos aquí para axudarche a dar o paso.